Ben, nos imos a votar a favor da modificación da ordenanza reguladora do imposto de bens inmóviles. Mantemos a mesma posición que fixemos, que mantivemos na comisión da semana pasada, porque nós, efectivamente, defendemos esta bonificación do 95% para os inmóviles en explotacións agrarias. E é que nós sempre defendimos que non se subira o IBI en Moraña. Ainda así, e xa o manifestamos na comisión da semana pasada, a filosofía nos entendíamola pois un pouco máis aberta, non? Digamos, aberta a todos os inmóviles nos que se desenvolvera pois unha actividade agraria, é dicir, unha actividade pois ou agrícola, ou gandeira, ou forestal, porque é evidente que neste país, e no noso concello tamén, pois hai unha tipoloxía de bens inmóviles nos que se desenvolven determinadas actividades agrarias que, aínda sin ser profesionais, son de autoconsumo, agricultura tradicional, porcicultura ou outro tipo de actividades complementarias. Por eso nós entendíamos, e creo que a filosofía é defender que debería ampliarse o abanico a este tipo de bens inmóviles, non? Evidentemente, que a documentación que se está requerindo na modificación, pois estamos acotando isto bastante, e van ser bastantes poucos casos nos que cumpran as condicións de estar dados de alta no REAGA, de estar dados de alta no imposto de actividades económicas. Ben, e ata aquí a nosa reflexión. Para nós, entendíamos un pouco máis aberta, e así a vamos a apoiar. E agora ben, a crítica ao Partido Popular de Moraña e ao Goberno Municipal de Moraña. Porque esta semana, a verdade é que quedamos asombrados coa jeta, ou co morro, ou co descaro do Partido Popular de Moraña. E é necesario desmontar as mentiras do Partido Popular. E é que esta semana, nos medios de comunicación, aparecía unha nota e unhas manifestacións entrecomilladas da alcaldesa de Moraña, nas que decía que a alcaldesa mostrase confiada en poder dar luz verde a esta rebaixa de impostos, xa que a proposta foi transmitida ao PSOE fai algún tempo e os socialistas se mostraron de acordo. Pois ben, a nosa verdade é que se nos fai abrallante que o Partido Popular se faga dono dunha iniciativa que trouxo a esta sesión plenaria o Partido Socialista Obreiro Español. E o trouxo a través dunha moción que rexistrou o día 23 de febreiro de 2016 e que se debatiu nesta sesión plenaria o 17 de marzo de 2016. E máis, na acta da anterior sesión plenaria que acabamos de aprobar, na última pregunta, o portavoz socialista preguntaba precisamente a esta cuestión. E agora ben, o Partido Popular se fai dono da iniciativa e trasladou fai algún tempo ao Partido Socialista. E eu creo que é como se desmontan as mentiras do Partido Popular. É dicir, hai unha moción que se debateu, que se aprobou aquí por unanimidade, e evidentemente non a presentou o Partido Popular, a presentou o Partido Socialista e foi aprobada por unanimidade. Ben, e compre lembrar tamén que xa no ano 2012 o BNG presentaron unha moción en contra da suba do imposto de bens inmóviles, e a única forza política que votou en contra daquela moción foi o Partido Popular. A única forza política de Moraña que votou en contra da suba do imposto de bens inmóviles. E, bueno, podría continuar, isto dá para nota, porque, claro, cando mezclamos touciño que a velocidade, e trasladando ideas erróneas aos medios de comunicación ao respecto do que é realmente a bonificación desta ordenanza reguladora que hoxe acabamos a aprobar. É dicir, e a alcaldesa que gracias a isto se van a promover as explotacións agrarias no noso concello. Estamos mezclando churras coas meriñas,
touciño e obesidade. Se vostede, con esta iniciativa de rebaixar o 95% do IBI para bens inmobles, é capaz de promover explotacións agrarias en Moraña, entonces tenemos que subir ao pedestal. O que pasa é que se está vostede meténdose en ámbitos competenciais nos cuales non ten absolutamente nada que facer e desgraciadamente é moi complicado e non podemos trasladar estas cuestións erróneas aos medios e aos veciños. Hai que dicir as cousas como son. Efectivamente, vamos a rebaixar o IBI a determinadas condicións, pero non podemos estar trasladándolle que con isto os autónomos dedicados ao campo van a promover actividades neste tipo de terreos. Que, claro, estas cuestións non se poden consentir. E por eso, a primeira parte era unha reflexión, nos vamos a apoiar, entendíamos que se debía abrir máis o abanico, creemos, ainda que o secretario di que non, e iso foi, que preguntei na sesión de comisión, creemos que a normativa contempla outros espacios para abrir máis bonificacións a determinados bens inmobles, pero desde logo a crítica ya tiña que fazer o Partido Popular por facerse cunha iniciativa do Partido Socialista e ahora vendela como si é do Partido Popular e que se la propuso a ellos para que le votaran. As cousas hai que decilas clarísimamente. Foi o Partido Socialista que firmou esta iniciativa, pois foi, e é unha cuestión que favorece determinado colectivo ou ámbito en Moraña, pois hai que decirlo así, claro, nada máis. Con toda esta reflexión e con toda esta crítica vamos a apoiar esta modificación que a través de unha moción que xa apoiamos na pasada sesión plenaria cando se debatera e vamos a votar a favor. Non vamos a votar a favor. Unha aclaración con respecto á nota de prensa, que si é certo que con eso, si é certo que xa falei co periodista, porque houve unha errata de que eu lle transmití que foi porque ele me chamaba dicindo xa que era unha proposta para que socialista e se eu confirmei, está escrito nunha comisión e dun pleno e nunha votación e está falado co periodista e foi unha errata que me entendeu mal por teléfono porque non foi nunha nota escrita. Pero bueno, está rectificado. E, bueno, comentar que se falou a parte do IBI, que este ano houve unha rebaixa dun punto no IBI, non sei se se deron conta nos recibos do oral, pero sí que houve unha rebaixa no Concello de Moraña nun punto. Por lo tanto, nos esta moción vamos a votar a favor, como tamén o fixemos nas comisión e nunha pregunta que fixera o portavoz do Partido Socialista en pleno anterior. Pero non estamos votando unha moción, estamos votando... Perdón, unha ordenanza. Permíteme que me poida confundir tamén algunha vez alguna palabra, non? Bueno, pues por eso vamos a votar a aprobación... Bueno, pues por eso mismo. A aprobación da expediente da ordenanza fiscal reguladora do imposto sobre bens inmobles, que vamos a votar. Votos a favor. Aprobación unanimidade.